Aquí ás mañás si facemos algo. Pois comemos, o que lle gusta dormir a siesta dorme, o que non, ás 4 vimos pa aquí, estamos a partida, si hai partida, pero normalmente hai sempre partida. Eu non todos os días, ela sí, eu non, todos os días non veño. Ela sí, sí, vellos somos todos. Estamos aquí, non hai máis vellos, bueno, se eso será fin. A ver, en edad non, pero como que ahora mesmo vivimos, pois, como reyes, non temos nada que cobramos, pronto, xa está, a vivir. É vida para nos ahora, porque claro, é o que decimos, a maioría estamos jubilados. Habrá pueblos que se quedan sin nada. Un posiblemente será este, e como este muitos. Ojalá non fora así, ojalá non fora así, porque os pueblos, hoxe nos pueblos, vívese de maravilla. Juventud non hai, aquí nada. Aquí, porque veo o meu sobrinho que vive na Mezquita, pero senón... O máis novo aquí, a rapaza, ten agora, terá sobre 29 anos. Home, pero xa hai moito, xa hai moito, que se nota, pero agora ven a Navidad, pois ven a xente toda, na Semana Santa ven outra vez, e pois no Brau, bueno, xa non te digo, no Brau xa... Tu veis aquí no mes de agosto, este ano pasado había aquí 40 rapaces, por exemplo, de 3 a 14 anos, que claro, agora non os hai, agora se ve a miña neta de vez en cuando por aquí, pero... Faltanos, bueno, comercios e a eso, pero... Faltan, bueno, xente, pero ainda... Faltan niños, vellos xa sobran. A xente só pensa na cidade, se a súa larga, non sei, se se preocupan un poquinho máis polo rural, eu creo que habría xente que se quedaría por aquí. Para nós, como dice outro, moi mal ten que exportar a cousa, pero vai chegar. Se non, pero o que viña detrás. Imos de paseo, imos de vacacións todos os anos a algún sitio por aí. Aquí non hai, non. É o noso todas as tardes. Aquí, é a nosa diversión. Quen saliu de copas? A Concha. Pero non vai fallado. O digo non... Con 3 copas. Cago la mar, oye.